Ningún dos puntos que conformaban a orde do día do pleno extraordinario saiu adiante ante a negativa do PP a modificar unha estrutura que xa foi aprobada ao inicio da legislatura no pleno de organización. Pero este pleno xa pasou. Este pleno xa houve. Este é o pleno de organización. Ustedes hacen un déjà vu e nos traen aquí. Outra vez el pleno de organización. Isto xa se votou. Dende os grupos da oposición insistiron na necesidade de celebrar plenos de xeito mensual e non cada 2 meses. Como resultado desta escasa periodicidade, moitas das mocións quedan sen debater e non se chegou ata o momento en ningún pleno ao punto de rogos e preguntas. Nunca se acaban os plenos, non chegamos a rogos e preguntas, as mocións quedan sine die e cando ao mellor van ao pleno xa non teñen sentido. Se o último punto dos plenos ordinarios é o de rogos e preguntas en este Concello, desde que comenzou esta legislatura non se chegou nunha soa vez a esta isla. É injustificable que o próximo pleno ordinario que teñamos que debatir mocións que levan casi un ano registradas en este Concello. Pero isto non é casualidade. Alguns poderán creer que isto é casualidade, que por aquí non se acabaron o pleno de Boiro, porque non se acabaron, non. É unha planificación suya, calculada. Aínda que votou a favor da maioría dos puntos, o BNG desmarcouse da convocatoria do pleno por non ter sido citado ás conversas previas, algo que consideran grave tratándose da primeira forza da oposición. A solicitude deste pleno por parte de algúns compañeros parecenos ben, pero o que quero deixar claro é que co BNG como primeira forza da oposición non se contou para nada, nin se nos planteou o da convocatoria deste pleno. Ademais da modificación da periodicidade, dende a oposición solicitaban a publicidade dos plenos, a intervención dos concelleiros do grupo de goberno nas áreas que competan a cada delegación e o acceso público ás sesións a través de internet. Tamén reclamaron unha mellora dos mecanismos de participación cidadá, a creación da Xunta de Voceiros, a execución de todos os acordos plenarios e a posta a disposición de locais para os grupos da oposición na Casa Consistorial.